Ola, son Sabela Salgueiro e hoxe traioche unha guía de acción para saber como actuar se sufrimos algún tipo de acoso na rúa ou se presenciamos ese tipo de acoso. O primeiro que temos que saber é que non estamos soas e que temos que denunciar e enfrentarnos a este tipo de discriminacións e de violencias. É dicir, o silencio non é unha opción. Non estamos soas e xuntas podemos construir espazos seguros para poder vivir a nosa vida en liberdade. O acoso na rúa é unha realidade que afecta a moitas mulleres e debemos saber como intervir cando nos ocurren ou nos acontecen este tipo de conductas ou de actos machistas, de actos de violencia e como actuar cando os estamos vendo. Saber como actuar cando nos acontece ou cando vemos que lle está acontecendo a outra muller pode marcar a diferencia incluso entre a vida e a morte. O primeiro que temos que saber é que é o acoso na rúa. Ben, o acoso na rúa son todos aqueles chíos, gritos, asubíos, incluso piropos, comentarios ou tocamentos non deseados que experimentamos as mulleres nos espazos públicos, normalmente perpetuados por un home. Estes actos adoitan crear incomodidade e incluso medo. Ben, como podemos actuar se nos estamos a sufrir un acoso na rúa? Se isto nos está a acontecer, unha das cousas que podemos facer en primeiro lugar é intentar manter a calma. Por que? Porque se nos quedamos nun estado de shock, normalmente non imos poder actuar ou defendernos conforme esa situación. Polo tanto, é importante intentar respirar e manter a calma. Isto soa moi fácil, pero realmente cando che está a pasar pode ser moi complexo e non estás a pensar nesta guía de normas, pero se as temos interiorizadas poden axudarnos neses momentos a sair desa situación airosas. O segundo tip que recomendaría é que te fixeras visible, que gritaras, que pedieras auxilio e que chamaras a atención hacia o que está a acontecer para buscar axuda. Se é posible, podes definirte, é dicir, podes decirlle a outra persoa que está pasando uns límites que non estás disposta a que pase. É dicir, non me está gustando isto, non me estás facendo sentir cómoda, por favor, vaite. E por último, que recomendaría que pediras axuda, tanto as persoas que camiñan a carón pola rúa, como puideras entrar nalgún tipo de establecemento non para non estar soa ante esa situación. Como estábamos a falar, estas son unhas pequenas indicacións non que podemos ver e podemos ir interiorizando para que se algunha vez nos acontecen este tipo de cousas, ter un mínimo indicio de como poder actuar. Agora ben, algo que me gustaría que quedara moi claro é que non só temos que educar en como previr este tipo de situacións, sino temos que educar en como non levar a cabo este tipo de violencias. Eso é algo fundamental. Temos que educar a non violentar, temos que educar a non exercer este tipo de acoso. Este ni ningún outro. Ben, e como poderíamos actuar nós se estamos presenciando algún tipo de acoso na rúa? Unha das primeiras recomendacións é intervir de forma segura. Se non te sintes cómodo ou cómoda, non te achegues directamente ao acosador, senón que busca outro xeito de poder axudar a esa muller que está sufrindo nese intre un acoso na rúa. É importante que non miremos cara a outro lado, debemos intervir e podemos contribuir e podemos axudar moito a esa persoa que está sufrindo acoso na rúa. Outra das recomendacións é poder apoiar a víctima. Podes achegarte a esa persoa, preguntarlle como se sinte, que lle acaba de pasar, si podes axudala de algún xeito e acompañala neste proceso. É moi importante que a víctima non se sinta que está soa ante toda esa situación, senón que as demais persoas tamén viron o que estaba acontecendo e queren contribuir a radicar ese tipo de situacións e contribuir ao benestar da víctima dese acoso na rúa. E por último, evidentemente, tanto sufras acoso na rúa como presencies ese acoso na rúa é reportar o incidente, é dicir, poder chamar a policía ou as diferentes autoridades para denunciar e para poñer límites a este tipo de cousas dun xeito burocrático e dun xeito para que quede constancia de que iso aconteceu. A túa intervención ante presenciar este tipo de situacións de acoso na rúa pode marcar a diferencia, pero algo
que me gustaría volver a insistir é que temos que priorizar a nosa seguridade, porque se eu vou me meto nese acoso que está sucedendo nese momento e me pasa algo a min tamén, a ver que me ven axudar a min como segunda víctima, máis a primeira víctima que xa estaba a sufrir ese tipo de situacións. Polo tanto, é importante actuar, pero é importante priorizar a nosa seguridade para poder actuar correctamente. Vouche facilitar os teléfonos aos que podes chamar se te atopas nunha situación de acoso na rúa ou a estás presenciando. O teléfono que podemos chamar e que seguramente todas e todos temos na mente é o 112. Podemos chamar tamén ás autoridades médicas chamando o 091 e podemos chamar tamén ás autoridades policiais chamando o 092. Quizáis haxa quen considere que cando estás a vivir este tipo de situacións no que menos pensas é en dar aviso ou en chamar para resolver esa situación ou para dar reporte desa situación. Realmente, o que pensamos as mulleres sí que é en este tipo de cousas porque estamos acostumadas a sufrir este tipo de violencias nos espazos públicos e debemos poñerlle freo, debemos poñerlle un límite e debemos loitar para que isto non volva a acontecer, tanto dándolle ferramentas ás víctimas para poder superar esta situación, como as persoas que están vendo esta situación para non ser cómplices, como as persoas que exercen o propio acoso na rúa. É importante, como ben recalquei antes, gústame volver a sinalalo que tamén se debe educar en non cometer este tipo de acosos. Agardo que che resultara de interés esta guía de acción de como facer en caso de estar a vivir ou presenciar un acto de acoso sexual na rúa. Se che resultou interesante, por favor, encantaríame saber a túa opinión, podela deixar por algún lugar das miñas redes sociais.